ao Festival de Cannes é un gran honor recibir ao noso convidado que vai a estar aquí no coloquio hoxe. Bueno, seguramente tampouco vou descubrir eu a obra de Oliver, o que mellor pode definilo, creo que é unha persona que nos abriu, que mira o mundo de unha forma diferente, e con esa forma tan diferente logrou chegar a todos, ¿no? Sobre todo con esta última película que arde, que eu creo que conseguiu que non consiguen moitos filmes, que é convertirse nunha película que define casi unha forma de pensar e a iconografía de un país, ¿no? Bueno, benvido Oliver, un aplauso para Oliver. Xa tiñamos moitas ganas de terte aquí. Oli está moi preocupado hoxe. Bueno, leva aquí desde a mañá, xa facendo roteiro, empapándose aquí do festival, pero, ademais do cine, ten outras ocupacións e preocupacións. O pastoreo, a agricultura, o desbroce, iso leva que esta mañá... Podese contar do mastín? Sí. Tiña un mastín coas cabras e desapareceu, non? Non, desapareceu onte, por iso chegamos tarde. Ah, vale. Temos un can que leva unha semana coas cabras e debe de extrañar, é de Soria. Ah, bueno. E debe de extrañar a súa terra, non? En fin, e non aparecía, e en fin, xa estamos falando cos veciños das aldeas colindantes a ver se aparece. É dura a vida dun can soriano, nos ancares. Bueno, eu quería empezar preguntándoche un pouco, bueno, despois de un ano para aquí, o sea, de ano e pico, desde Cannes ano pasado, e despois dese éxito enorme do que arde, que cambios hubo na túa vida? Quer dizer, o mellor, tanto vitais como non sei se cinematográficos, vamos. A verdade é que, claro, con cada película enfocas algo da túa vida, non? Unha dimensión da túa personalidade, faz un traballo profundo, non? Eu, como sempre digo, estive filmando nas leiras, nos prados, onde xeracións e xeracións de familiares meus pois traballaron, naceron, morreron, festexaron. Eso ten consecuencias profundas que tampouco son cuantificables, non? Pero sí que noto, o sea, sí que me noto moito mellor que antes de facer a película, porque, insisto, era un proceso creativo moi esencial, que tocaba algo profundo da miña linaxe, e ao mesmo tempo por todo o amor recibido, non? De compartila coa xente, non? E a verdade é que eso te, bueno, pues, axusta cousas dentro, e sí, notome, pues, moi, bueno, non sei, como moi tranquilo, non? Deume moita serenidade de facer esta peli. Todo o proceso e todo toda a dimensión que tuvo esta película, foi o que provocou un pouco en ti o regreso ao proxecto no que estás agora, que agora falaremos, ou eso xa estaba provocado antes cando ti te meteches no proceso de creación de filme? Claro, creo que foi o contrario, o sea, fixen a película polo vencellamento que teño con ese territorio, non? Estou absolutamente obsesionado co Ancares, coa aldea da miña familia, coa casa dos meus avós, dende sempre, dende que era pequeno. Entón, pois, un ten cos anos, pois, o ego, non? Como que tes moitos desexos, e viaxas, e como que creas que as cousas son moi complicadas, e as complicas demais, e cos anos, coa madurez, pois desprendeste de moitos deses desexos e ilusións vanas e abandonaste e rindeste a evidencia, e é que son dese sitio e ese sitio me debo, non? Entón, pois, facer a película foi unha consecuencia diso e o mellor ser cineasta foi unha excusa para acabar aí, quen sabe, non sei. Pero sí, que é unha causa que creo que nos sirve para diferenciar entre o que vendo o corazón, ou decir, o que é esencial, e do que vendo o ego, non? Que cando hai algo que é tan recorrente, o sea, que volve a ti, non? Eu dende pequeno, pois,
fascíname co espazo, con aquela aldea, soño co espazo, recreo-me, non? Proxecto-me no espazo. E ademais de que ali sinto-me ben, sinto-me en paz, sinto-me embriagado polo espazo, non? Cando é tan recurrente é que vendo o corazón. E ten que dar unha certitude, unha certeza, unha seguridade a xente cando das un paso. No meu caso, agora mesmo teño a tranquilidade de saber que estou no sitio onde teño que estar e facendo o que teño que facer, non? Que é algo que non me sucedía sempre, non? Eu, pois como todos, pois son un ser humano contemporáneo, pois con moita relativizando todo, con moito lixo psicolóxico, non? De ese hubera feito, non sei que, por que non fago isto? Que ganas de facer aquelo, non? Agora pois teño esa certeza, esa tranquilidade. Cando ven do ego é distinto, non? Porque o ego aburrese rápido, quere cambios, non? Ir alí, viaxar alá, facer este proxecto, aquelo, sí a todo, non? Entón, bueno, pois estou pois facendo ese traballo un pouco de abandonarme a iso. Non tes medo de que, digamos, este entusiasmo polo teu novo proxecto invada, certo, que esa a maleza do teu novo proxecto invada a túa parte creativa máis, e o teu tempo para crear? O que estou a facer é extremadamente creativo. Estou nun bal ali na reserva da biosfera claro, teño un vencellamento ao territorio, ao bal, a paisaxe, as árbores, as ervas, os animais que é fascinante, o sea, que estás creando permanentemente cos ollos, cos oídos, co cheiro, co pel, o sea, estás extremadamente creativo e ao mesmo tempo estou traballando a miña mirada tamén. Non? O sea, precisamente perder un can que acabas de ir a Soria a buscalo, non? o sea, o campo é duro. E precisamente iso foi farame crecer, farame madurar, e cando faga películas, pois supoño que todo ese aprendizaxe pois revertirase na miña mirada e nas miñas decisións cando foi a película. O gallá, digamos que as silvas de ali de Vilela pois habiten os meus proxectos e os invisibilicen, non? Que xa non se ven, non? Como as casas abandonadas, non? O gallá, non sei, a ver. A ver quen desbroza despois eso. Bueno, as silvas está moi ben, tamén, non? Dan moras, sí. Non? Sí. ¿No? Que temos, repudiámolas moito, pero... Sí, porque parecen agresivas. Que te... Ver as cabras comendo silvas a mí deme moitísimo placer. A verdade. De verdad, é que, wow, é alucinante como comen as silvas. Wow. É un moi bo remedio para os que non vos gusten as silvas. Bueno, e cal, visto así en perspectiva despois do recorrido que tivo que arde, logo falaremos de outras cousas dos teus filmes, tú cal crees que foi a maior conquista que logrou o filme para ti? Sempre a xente, claro. Creo que a maior o reto, bueno, está aquí a produtora Andrea Vázquez. Andrea Vázquez, un aplauso para Andrea Vázquez, que está no xurado. Todo vendo aí a Jayone, a Alfonso Zarauza, Rubén Coca, Mariana Carballal, Dani Freud, non sei que, Milo Taboada, Luis Sousa, que ven de Portugal, Analía, que tamén estuvo na película, Isabel Blanco, bueno, hai un montón, creo que está por aí Lois Patiño tamén, non sei se está. Hola Lois, encantado de saludarte, un aplauso Lois Patiño, acaba de ser premiado en Málaga, vendo de Lisboa, un placer recibirte Lois. Seguro que anda por aí máis xente, pero non sei, ¿sí? Porque algúns me mandaron mensaxes e que bueno, aproveito entre paréntesis decir que ten moito mérito isto, ¿no? O sea, ¿Lois Patiño? Non, ah. Bueno, Lois apuntase a todas. Agora sí porque pai, agora é máis difícil de lialo, pero xuntar a toda esta xente aquí, ¿no? É moito mérito que siga que fixera de su festival, ¿no? Sí, para bueno. Non lembro a pregunta que fixeras. ¿Eh? Fixeras unha pregunta. Era unha pregunta que era da conquista, pero xa me a respondeu. Ah, sí, non, claro, creo que o complicado facer unha película
como sempre, confiando no público, sempre, en que a xente ten moita sensibilidade, moitas veces unha sensibilidade que está agochada, que está veada, ¿no? Porque estamos moi acostumados pues, a ver a tele e demais, ¿no? E ao cine televisivo, ¿no? Pero sempre confío moito na xente, pero claro, sempre, pois, por unha causa ou outra, por falta de oficio, ou por falta de medios, ou por falta de experiencia ou demais, ou porque non se puido distribuir as miñas pelis anteriores da mellor maneira, como que sempre me faltaba chegar, digamos, a audiencias un pouco máis heteroxéneas, non? O sea, si, o meu cinema era un cinema moi de xente, pois, moi sensibilizada co cinema, moi cultivada no cinema, non? Pero sempre estaba como moi incómodo, non? Porque, obviamente, que ese é un público que me parece moi sano e que me gusta, non? Pero de alguna maneira tiña ganas de que sempre tiño ganas de que o meu cine teña unha certa inocencia que guste tamén a nenos pequenos, a xente maior, non? A xente que non está acostumado a este tipo de películas. Eso creo que é o mérito da peli, que é unha peli de alta cultura, pero tamén de cultura popular, non? Que é o que me gusta do cinema, non? É o mérito, creo, non, de que gustara tanto a xente máis ortodoxa como tamén a xente que facía 30 anos que non ia ao cinema, non? Eso é o que creo. Obviamente hai xente que, pues, que non está acostumado a este tipo de películas e costa, pero en realidade sí creo que é unha peli que tocou algo esencial no público no Estado e en Galicia en particular, ¿no? Creo. Eu pensaba cando veía que estaba a salir, cando saíron as nominacións dos Goya, viñan as nominacións, pensaba unha pregunta que tiñas de facerche, que tú que sempre seguiches como unha vía máis por libre, máis alternativa, cando te sintes aí nominado no que, digamos, o corazón da industria, do cine español, tal, tú que pensas aí? Cal foi a túa reflexión cando salías? Moi boa, porque as bombas, cando estoupan dentro, son... Espera, creo que ten que... Ah, que se pega. Aí sí, vai. Vale. Moi ben, porque, a ver, precisamente... Se estivo por aquí Benedicta, o sea, poñera unha muller de 84 anos desdentada no medio das apariencias do Gucci, do Gucci mental, non? Do Chanel de turno, non? Pois eso pareceme moi moi radical, moi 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 radical e moi moi punk, non? De algo tan frágil, de algo tan frágil E que ese espazo a venerase a película e o noso traballo é algo tan, insisto, ¿no? Tan cotiá, ¿no? como que o que evoca o que arde, ¿no? Estuvo por aquí estes días, que ese ruido aí? Ah, non sei, un carro, claro, que igual este é o meu fillo co coche que vai para, no, van para o parque infantil, claro. Isto é a vida cotidiana que sigue tamén, que temos o festival, pero a vida sigue, os nenos van ao parque e todo. Adiós, Constante, Chelo. Adiós, Mateo, Elena. Bueno, estuvo por aquí estes días Benedicta, que a verdade pasamos ben con ela, foi moi moi emotivo, agora que a citaches. Eu vi unha entrevista aí de hai tempo, cando estabas aí co casting preparando a peli, e decías que en algún sitio decías, por aí teño unha muller de 82 anos que é un terremoto que é increíble, e falabas dela e desde logo rebasou as túas expectativas cando ti a viches por primeira vez nun casting, despois como acabou todo na peli. Sí, digamos que facer unha película en xeral, e todos que son cineastas aquí o saben, sempre é un risco, sempre estás no fío do acantilado, ¿no? O sea que é super frágil o equipo humano que hai técnico e obviamente as apostas que faz polos actores, non? Sempre é un risco e sinceramente, esa, tes dúbidas ata que comezas a rodar, non? E con Benedita tivemos as nosas dúbidas, non? Porque é unha muller con moita enerxía e había que traballar esa enerxía e baixar esa enerxía, non? Que fose máis contida, non? Pero sí, o sea, foi unha grata sorpresa, non? Ver a como empatizaba a xente con ela, non? Bueno, e despois tamén, personalmente como cineasta, tamén ver que a pesar de que negas a personalidade dunha persoa, non? Digamos que a Benedita a película non é a Benedita da vida real, non? Pero precisamente
negando esa personalidade de Benedita, creo que chegamos a unha Benedita máis esencial, non? Ela di que non se recoñece, pero é Benedicta, sí. Benedita da peli, hai algo de ela, non? Hai algo, sí. Digamos. Bueno, sobre todo, sobre isto de... Por favor, por alá, atrás, un pouco de silencio, por favor. Si non, metes aquí o ruido, que parece que está de longe, pero esta carpa... Lanzo ruido para aquí moito. Bueno, falando de Benedicta, tú sempre na túa filmografía, bueno, desde todos vos sodes capitáns, pasando por Mimosas ata O que arde, traballaxe sempre con actores non profesionais. Que che ofrecen a ti? Depende. A ver, que me ofrecen? Bueno, é que me gusta moita xente. Os actores tamén son xente, pero, bueno, non sei... Pero non sei, cada película pide unha cousa e pois sempre penso en actores para as miñas pelis, pero despois chega un momento no que as pelis piden unha cousa, non? Obviamente estiven filmando nun sitio que coñezo cada centímetro desa montaña, a musicalidade do acento, a maneira de falar dos animais, de tocalos. Non son exactamente de Ilí, Benedita é do Corgo, está un pouco no límite, pero non sei, tiña necesidade de traer con xente que fose que nacera na aldea, que estivera habitada de alguma maneira, que estivera moi conectada tamén con eles mesmos. Fixen un casting e apareceron eles, non? Quero facer un cine esencial, para facer cine esencial precisas que é o contrario dun cine psicolóxico e dun cine pseudonarrativo, non? Deste cine un pouco para nenos, non? Deste pseudo-suspense de ¿dónde está la pelotita? ¿En la mano derecha o en la mano izquierda? ¿En la mano derecha? Ah, pues no, está en la mano izquierda. Ah, pues no, es que ya no es una pelotita, es que es un osito de peluche. ¿Dónde está, no? Como un poco como en las series, ¿no? Como, ¿no? De mantener a gente como viciada e enganchada, ¿no? Un poco, ¿no? Para facer este tipo de cine no que aparentemente non pasa nada, precisas a xente que este conectado coa súa esencia. E creo que Amador e Benedita están moi habitados. O sea que, en realidade, o éxito desta película, e sempre o dicimos Andrea e Maiseu, é que Amador e Benedicta enchen a imaxen. Que se houbéramos escollido mal, era moi probable de escoller mal, é moi fácil de equivocarte, pois a película non houbera tendo a trascendencia que ten. O sea que a moitos actores e actrices que hai que non perdan a esperanza, que algún día vas a rodar con profesionais, non? Sí, claro. Ao mesmo tempo digo, jo, é moi difícil traer con actores non profesionais, creo que a mí encárgame de moita angustia tamén, non? Porque tens que traer moitísimo con eles. Bueno, cos actores tamén hai que quitarles moitos vicios, supoño que tamén é moito tempo, e hai algúns que é moi difícil quitarles aos vicios, que estén moi interiorizados. É moi difícil ser actor. Pero ao mesmo tempo digo, jo, é unha pena, de cara ao meu próximo proxecto, é unha pena, creo que se me dá ben de diagnosticar, de atopar a xente, non? E de facer os actores, creo, non? Entón é unha pena cambiar agora de repente e comezar a traer con actores. Non sei, cada película pide unha cousa diferente. Xa, é unha frase aí que é moi difícil ser actor. Eu tuve o privilexio de asistir en París no teatro, le teatro de la Colline, unha francesa, va? E de ver a Oliver na obra de Angélica Liddell, que a verdade, eu pensei que Oliver iba a estar ali un pouco de figurante con frase, e de repente vin cascarlle un monólogo ali, que quedei impactado, bueno, en francés, co seu francés e vou, ainda que era un pouco un francés máis deturpado, non? E non sei como foi a experiencia esa de actor sobre as tablas durante 15 días seguidos, bueno, e en París, que aquilo, co teatro cheo todos os días, eu quedei realmente impactado, e de que el soportase eso, ese peso escénico. Ahora que falan os actores, quería preguntarte esa experiencia como foi para ti.
Muy boa, o sea, tiña moitas ganas de coñecer o teatro por dentro, ese gremio, esa maneira de traballar. Angélica é unha tipa seria, moi rigurosa, dá gusto traballar con ela, coas cousas moi claras, que obsesionada, que se desvive polo seu traballo. Foi é moi intenso, obviamente, é un exercicio de control moi grande, porque, claro, tens que sair, abrese o teo, que estás aí diante de 900 persoas, non sei cantas. Wow, e tens o monólogo, tens que dicilo ben, moi físico, berro moito na peza, non? É como, wow. Pero, precisamente, xa está moi ben porque é unha maneira de aprender a relativizar, non? A rirte de ti, non? Foi un exercicio moi interesante. Non sei se seguirei, porque, bueno, xa bastante proxectos e ruido teño eu, non? Como para participar en máis. Creo que agora temos un pouco de xira e tal, pero non sei se... Non creo que siga facendo. Iba a estar en Madrid, me parece, non? Sí, agora en novembro. Ah, vale, vale. Pues, si podedes ir vela, porque non foi unha obra que tuve aí remoendo dentro moito tempo, verdad? Bueno, está moi ben, o sea, gustoume moito poñerme a disposición de outro artista. É un descanso tamén, non? De poder axudar, de poder servir a alguén, de... Sobre todo, empatizas moito porque, claro, cando faz unha obra, cando a capitaneas, pois, xeneranse moitas angustias, non? Tes como moitos... Un perfeccionismo excesivo, non? Moi neurótico e aquí, pois, é bonito, pois, tamén a nivel eso, de dar confianza, de xerar unha enerxía positiva, é bonito, non? Acompañar a outro artista, non? Iba a preguntar despois outra cosa. Bueno, despois va a haber, podedes intervir, quer dizer que ainda vamos ben de tempo. Despois vamos a abrir por aí unha quenda para quen queira facer alguna pregunta. Tengo unha pregunta, pero como xurdiu aí no medio, que ti comentaches, falaches de novo proxecto, diste que nunca tes problema en compartir os proxectos novos nos que estás. Bueno, para que nos contes en que estás metido agora. Cinematográficos. Claro, bueno, sí. Sí, pues después otros también falamos de... Sí, bueno, o que estaba haciendo en Ancares es muy cinematográfico también. En plan cine tal, estou, bueno, llevo moitos anos cun proxecto dunha panda de raveros, de punks ou non sei como chamalo, que buscan unha festa, unha rave. Hai como rumores de que hai a festa do século que se crea en Marrocos, nas dunas do Sáhara, e van buscar a festa, ¿no? Como quen busca o Grial, ¿no? É unha película que xa escribira Elí en Marrocos, pero sentir a necesidade de facer o que arde, ¿no? Tiña como máis ganas de facer aquela, pero o que arde significaba volver a Iquí, seguir enraizándome Iquí, como creía que era como máis sana facer esa peli. E agora, pois, estou con... O que pasa é que agora perdín algo de ambición, ou desa mala ambición, agora teño unha ambición un pouco máis sana, non? E entón, pois, non teño moita prisa, non? Teño unha versión de guión, a ver se vai financiando pouco a pouco. É unha peli de xénero, quero que se xa a miña peli máis de xénero, ou sea, cunha factura máis de cinema popular, pero esperemos con alma, non? E seguir un pouco nesta... O sea, dar un paso adiante con o que arde, facer unha película que, en fin, que se instale en espazos máis populares, máis de, espero, en cinemas en centros comerciais, destes cinemas palomiteiros, e intentar, pois, non? Crear este un pequeno obxecto, artefacto que vibre no medio da putrefacción, non? E meter, espero, creo que se é unha película joven tamén, que veña xente joven a ver a peli, o sea que, como seducir a un público que agora mesmo non está indo ao cine, non? En fin. A ver, escoitei ben, Oliver Lash vai facer unha película palomitera. Parou? Pregunto se escoitei ben, se Oliver Lash vai facer unha peli palomitera. Que o? Palomitera, digo. Que o mitea? Dixetes que ibas facer unha peli palomitera. Ah, palomitera, sí. Ah, sí, vale. Isto é unha novedade. Non me gusta... Bueno, a ver, hai que aceptar o mundo como é. A ver, verdade, esa... Poñéndonos serios, o sea...
cando vou a ver a peli, as pelis, fun a, bueno, acompáñoas moito e tal, e vas ao cinema, entón poste detrás a ver se está ben o son e tal, e cando escoitas a xente comer as palomitas e tal, non? Cando ti estiveches escoitando o son, ademais que o que arde comeza como moi en silencio e tal, escoites con unha angustia e tal, non? É como, non? Pero é, é así. Cando digo palomitas, sí, o sea, a intención é, pois, sempre, con todas as miñas películas, eh? Eu, canto máis se vexan, canto máis ocupemos eses espazos, e en eses espazos lexitimemos un cinema como expresión artística, ou con alma, ou como lle queiras chamar, se que o é, pois, mellor, non? É unha batalla perdida de antemán, pero non temos medo ao fracaso. Bueno, eso unha... Antes tiña máis medo ao fracaso, agora... Falando das pelis e das palomitas e de ir ao cine e escutar o ruido, leí en algún sitio que eres que ti és incapaz de ver unha película só. É certo isto que te escutei en algún sitio? Pois fai moito que non a vexo, creo que fai anos que non vexo unha película eu só. Se necesitas colectividade, por que motivo? Bueno, o sea, principalmente porque vexo que non preciso ver tantas, saber pelis. O sea, ou, non é que non precise, o sea, que me vería unha peli agora encantado, pero hai cousas que me apetecen máis. E ademais, este último ano, pois, eu que sei, pois estás traballando todo o día e tal, e estás no campo, e tampouco te apetece ver unha peli aí, non? Estes, o sea, que dende que vivo no campo, ademais, como os meus biorritmos son máis sanos, non? Como que xa chegan as 10, 11, xa teño ganas de dormir, non? Estou menos en contacto con ordenadores, entón, tampouco, en fin, non sei. Pero, e de velas, pois sí, é moi bonito compartir algo fermoso con alguén, non? É como cociñar, non? Cociñar pa un, non? Non? O sea, que, pois, menos esmero, non? Creo. Cando ver unha peli con alguén tamén é unha maneira tamén de... O sea, que tamén... Non sei, de non parar a peli, creo que hai mellores hábitos a hora de ver a peli cando estás consciente. Non? Ti que pelis ves? É que non vexo pelis. O sea, sí, que pelis vexo? Pois todo, vexo de todo, non sei. Vexo sempre as mesmas pelis, moi repetidas e tal. Últimamente, bueno, estou pensando, falando moito coa xente de Ilí, co todo o tecido asociativo de Ancares tamén. Queremos que as mulleres de ILIC, hai un par de asociacións de mulleres, programen, sobre todo porque os obreiros que os que estou a traballar agora na casa, no centro este de xenro rural no que estou, o sea, que molan as pelis, pero son para mí demasiado épicas. O sea, onte está o Louseiro, que é un tipo especial, genial, propúxome de ver a trilogía entera do El Señor de los Anillos. Claro, bueno, non vos lo dixen, pero hai un cineclube no centro este que estou facendo ali, non? Entón, pois, temos ganas de... En realidad, o que queremos é xuntarnos. Hai 4 persoas por kilómetro cuadrado ali, entón, pois, é importante vernos de cando en vez, non? Xa. Bueno, é, hai que ver o Señor dos Anillos. Con él, con meu Louseiro, estou encantado. Encantado. Cando dixo a triloxía, dixo ti, enteira. A ver, a primeira, guai, o sea, que máis, pero ver a triloxía, guau. Wow. Sí. Bueno. Ademais que hai un efecto espello aí cos trolls, non? Aí, non? Despois díxeme, non, pero se queres a de Star Wars e tal. E díxeme, bueno, como eu son chihuaca, pues, son o que está dentro do chihuaca, pois pues, guai, veña. Bueno, antes de pasar as preguntas, que unha das cousas pola que me gusta moito que estés aquí, tamén cando falei contigo hai meses xa, era porque, bueno, creo que hai unha parte aí que conecta especialmente con Cans e co aldea, e por que non decilo, con unha certa envexa que sentimos que tú podes, que estés facendo ese proxecto que un día tamén nos gustaría en certa medida facer algo, igual non tan ambicioso, pero que son unhas ideas maravillosas, e quería que un pouco que contaras, non? Cal é a filosofía deste proxecto. Por certo, antes decías
que estaba traballando todo o día e chegas a noite, daste conta agora que hai xente que efectivamente non ten tempo para ver pelis. Eso que dice, non teño tempo, non, que estar aí no campo. Sí, é sociedade do ocio, non? E do tempo libre, non? Pois o proxecto é prácticamente volver a abrir a casa da familia. Esa filosofía. O comezo, o nome do proxecto era Centro Terapéutico, Pedagóxico e Comunitario SER, que é o nome do río que pasa preto da Ili, que desemboca do Navia, o río SER. Pero claro, ao final era como chamalle, como se chamou a casa toda a vida, que a casa Quindós, o proxecto, non? Entón, basicamente, iso, é volver a... O sea, porque as casas nosas, con todas as contradiccións e as paradoxas que tamén temos rural, pois eran casas pois terapéuticas, pedagóxicas, comunitarias, ¿no? Tipo de traballo que se facía nelas, como o vencellamento que tiña coas vecindades, co territorio, coa paisaxe. Entón, basicamente, iso é un proxecto... Nun primeiro momento, eu estaba como máis concentrado en programar eventos culturais, obradoiros culturais tamén, pois obradoiros de cinema, arte, poesía e demais, pero neste proceso de abandono que estou facendo, ¿no? Pois agora estáme tirando moitísimo máis o monte, ¿no? Entón case todas esas actividades van a ser moi vencelladas co sector primario, xa bastante terciario son eu. Además que creo que verdadeiramente o máis sostible ili, ¿no? O sea, non ir catro modernos ali aldea e non a ver pelis, non, senón sobre todo traballar ili, creo que pode ser o que máis nos faga crecer, non? Entón pois son actividades de recuperación de oficios tradicionais, recuperación de soutos vellos, de castiñeiros, non? Vai haber todo seis obradoiros pois dentro do emprego da motoserra, poda na altura con arnés, cantería, silvopastoreo, permacultura, apicultura, moitos obradoiros de nutricionismo, retiros tamén, algo de terapias tamén, en fin. Pero, sobre todo, digamos que eso será a programación, esperamos abrir a finais de ano. Xa a finais de ano? Sí, pero creo que o máis importante é o uso agricultural que llevamos a facer aquel val. ¿No? Creo que esa é a clave, o sea, creo que ese é o centro do proxecto e todo o lado máis cultural e formativo é un complemento, digamos, do proxecto gandeiro que imos facer aí, gandeiro de permacultura, imos ver, ¿no? Estamos comezando, experimentando con 10 cabras, limpando un pouco o perímetro da aldea, e a idea é iso, pois complementalo pois o mellor cunha plantación de árnica ou de té, hai que ver. O sea, vamos a seguir experimentando, pero coa idea de que sexa replicable noutras aldeas, e como sempre no sector primario o máis importante en Galiza, sobre todo, é o tema da comercialización, non? No que eu sí aí podo axudar, non? A que o que se produzca se comercialice, non? Apostando como no cinema pola excelencia, pola calidade, non pola fuxindo un pouco do reino da cantidade, non? É máis apostar polo feito diferencial, non? De que un espazo Ancares, pois, a nivel de biodiversidade, de patrimonio, de cultura, pois, diferente, non? Está por aquí Marcos, que viu contigo. Román, bueno, está por aí, que é o xestor da cooperativa Carqueixa, 200 gandeiros. Que estás traballando con eles conxuntamente tamén, non? Aí está. Hola, Román. Sí, bueno, levamos un ano precisamente, non? Pois saltándonos un pouco os intermediarios, os tratantes e tal, e vendendo os produtos de Ancares, pois, a través do sabor dos Ancares, ¿no? En fin, bueno, esta semana precisamente vamos a gravar, pois, a moitos gandeiros que aparecen na peli en O que arde para, bueno, pois, enriquecer esa páxina web e que a xente coñece os gandeiros e o produto que se está facendo. Bueno, intentando eso, que se asente poboación de novo, ¿no? Estamos tamén cun proxecto de oficina de acollida tamén, intentando, bueno, son soños, ¿no? De facer unha, bueno, un banco de terras, non? Facer paquetes de terras para que veña xente a traballar, e un banco de casas tamén, un pouco para acoller a xente, non? Porque, e as veciñas e veciños que viven por ali, bueno, decirme que a casa máis cercana está a 2 kilómetros, que pensan? Compartes con eles
que che din, que che dan de retorno, que din el... A ver, esto como as pelis, claro, únicamente che fa la xente que dice que che dice cousas bonitas, entón, pues, gústame ser cauto, ¿no? non sei que pensan. Hai xente que sí, que me dice cousas moi bonitas e tal, pero non sei, a ver, eu se estou eilí é grazas a eles, que seguiron eilí, que hai gandeiros de outras aldeas que viñeron a Vilela coas súas vacas e que fixeron que aquilo non sexa hoxendía unha jungla, entón creo que o que está agradecido son eu, non? E ademais que mantiveron, digamos, esa linaxe de sabeduría, de coñecen a terra, coñecen, se eu agora pois acabo de whatsappear a todos os veciños das aldeas colindantes en plan, a ver se me atopades o mastín. Eso é moi bonito, jolín, non? A que te axude a xente, non? Rede mastín. Perdón? Rede mastín. Rede mastín. Bueno, tedes alguna... Queres facer alguna pregunta? Hai un micro por aí a vosa disposición. Por si alguén quere facer preguntas. Isto sempre pasa igual. Sempre empezamos e non hai unha pregunta. Vamos a rematar e hai 50 máis levantadas. Alá, hai unha pregunta. Vale, moi ben. Antes de que chegue o micro, tamén che quero comentar aquí públicamente que, bueno, que con Cans podes contar para o que queiras. E como che decía... Esta mañá iba por aí con Oliver polos camiños, seguindo a ruta, e dice, hai moitas ideas que me gustan, e vou unha escollero, e dicía, deixámonos saquear por ti todo o que queiras. Hai cousas moi bonitas, e do pensamento coa xente, non? Nótase que é moi orgánico, moi, non? De raíz, non? Sí, pois, pues, bueno... Estamos facendo, bueno, un dos proxectos da asociación, estamos facendo un censo de centros rurais culturais. Xa estamos nos 70 proxectos. Xa fixemos unha chantada no Cine Palleirixo, de Anxo Moura, en Chantada. Sí, sí. Agora vamos facer unha na casa de David Salvado, en Palas de Rei. A él gustaría chamar Palas de Gay. Bueno, claro. Nada, estamos pois intentando facer unha federación como a Federación de Cineclubes, unha federación de moradas rurais culturais, co fin bueno, eso de ser fortes, non? E de amosar, digamos, a sociedade tamén que no rural hoxendía hai unha cultura de excelencia incluso superior a que se fai nas cidades, non? Un pouco para vencer un pouco ese mito de que ten moita xente de, puf, es que non me voy de la ciudad porque, claro, aquí tengo el cine, el teatro, el, non? Como que hai como esa cultura de ocio non tan, tan forte da que somos tan dependentes, non? De maneira un pouco neurótica tamén, creo. Esa necesidade de evadirnos. Pero, en fin, supoño que a principios do 2021 pues, presentaremos o proxecto, estades convidados tamén. Sí, o único que non temos é morada. Despois actividade temos moita, pero espacio físico... Bueno. Porque tendes unha aldea enteira, caralho. Bueno, temos unha aldea enteira, sí, sí. Sí, bueno, sí. Facemos actividades, pero onde podemos. Sí. Pero sí, sí, estaremos encantados de participar e de sumarnos. Hai por aí unha pregunta, por aí. Hola. Hola, bo día. Que tal, quen eres? Son Lila, Pato. Hombre, Lila. Con outras circunstancias, coñeceríate. Hello, detective. Bueno, Lila Pérez Gil, que é unha clásica do público de Cans. Pois sí. Levántate para preguntar, mellor, porque senón... Sí, porque senón... Bueno, moitas grazas, Pato, e toda a organización por facer posible esta 17ª edición. Concretamente agora, Pato, grazas por facer as preguntas tan directas. E a ti, Oliver, por facer as respostas tamén tan directas, porque eu veño de Madrid e non estou afeita que a xente galega fale tan directo. Entón, pois moitas grazas aos dous. Mira, a miña pregunta é como miras ti, bueno, como ves ti, perdón, que estou no Valmiñor, confundo mirar e ver, como miras ti o feito de que si ti estás a animar a vida cultural e emocional nos Ancares, de feito poda chegar máis xente nova a vivir ali. O efecto que ten iso sobre os pobladores, porque eu levo 4 anos a vivir aquí a Galicia, no Valmiñor, o sea, non arriba, nos Ancares, pero arriba no Valmiñor, miro moito, perdoa de todos,
é que a desconfianza da xente que vive ali sempre mírate a ti como se foses de fora, aínda que leves 20 anos. Se ti vies de Vigo, estás aí en Gondomar, arriba de todo, na carreteira de Vincio Sabgouso, eles de todos xeitos mírante a ti como se foras de fora. E como o levas ti? E despois unha proposta, dixes que vas plantarte, eu propoñote que mires a camelia de aceite, que é moito máis potente que o árbol do té, e dáise moi ben en toda Galicia, sen un teño encendido. O té é unha camelia tamén, pero... Sí, sí, é unha camelia, por eso xo digo, sí. Sí, mirarei sí. Moitas grazas. O aceite a ti. É un plan, o da o do té, o sea, vamos a ver, tamén quero ver o aguacate, como xa da Ili e tal, pero... con respecto a tua pregunta, é que, claro, non entendín de onde estás, pero é que sempre, no rural, sempre se ten, digamos, unha percepción negativa do que ven de fora, porque efectivamente, Ili, na montaña, todo o que viu de fora foi negativo. Xa, a administración o que fixo Ili é unha atrapallada absoluta, non? Que o único que fixo foi que se despoboara. Non? E que tengamos un problema medioambiental moi grave, como siga a cousa así. Non? Xa non hai poboación, e, en fin, iso é un arsenal, non? Preto a arder cada, ia decir cada brao, pero bueno, agora que hai incendios todo o ano. Non? Pero, sí, bueno, entón sempre hai como un receo. No meu caso, claro, que eu, a mí sempre me viron ir a Ili, dende pequeno, sempre escapaba burra do meu avó, tiña que ir a por ela nas aldeas colindantes, non? En fin, sempre unhas feiras, o sea, además que teño, digamos, a constitución un pouco da miña familia, da miña mãe, non? Entón, pois, bueno, sácanme pola cara. Bueno, no meu caso, pois, tamén como levo facendo pelis moitos anos, e saio na prensa, para eles, pois, é unha... Están como orgullosos, non? E, ademais, que viva Ili e tal. Por iso, pero en calquera caso, efectivamente, a xente local que estamos, está aí Román e máis... O sea, precisamente somos os que temos ese apego ao territorio, que somos de Ili, somos os que vamos a axudar con esa oficina de acollida, digamos... A, pues eso, a facilitar a xente que veña de fora, facer un pouco de ponte, ¿no? Cambiar un pouco tamén un pouco a mentalidade da xente local, que aluguen as casas, que as vendan, o sea, que non que é o momento de remar todos, porque que se morre, senón, o sea, cando hai alguén que non quere alugar a súa casa ou que non a quere vender, pois pues bueno, facerlle algo de chantaje emocional, ¿no? E que vexa que, joder, que non podemos estar todos como desvivíndonos e que no momento clave non queran alugar a casa porque, non sei, porque se vai encher de hippies ou por todos estes mitos un pouco. Que é normal tamén, bueno, hai que meterse un pouco na cabeza deles, na sensibilidade deles. Pero, en xeral, eu creo que a xente Ili, Nancares en concreto, falla moita ilusión ver a xente por Ili, turistas e demais, ¿no? Que se interesen por eles, que non creo que hai un problema de autoestima grande, non? O houbo, non? A xente Dancares dicían que eran de BCRA ou de Lugo, non? Non decían que eran de Navia ou de Cervantes, non? Porque claro, non, era como somos xente brava, somos bravos, somos, non? Somos bestias, somos animais, que eu teño moito moito diso tamén, non? En fin. Bueno, algún preguntas máis para Oli, para Oliver? Si non fagolle unha mentras non hai máis que se levanten por aquí entre unha pregunta por aí para Oliver. Hola. Hola, que tal? Quen eres? Eu chamome Rafa. Hola, Rafa, benvido. Pregunta. Bueno, ante nada, agradecerche todo o que estás facendo por nós, que ao fin de conta rural é parte de nós. Eu que che quería preguntar... O fago por min, de verdad. Quero vivir aí, quero que as escolas non pechen. Bueno, o sea, non é en plan... Por min tamén o estás facendo. Eu que quería che preguntar, a ver se me sei explicar, pero creo que valo poder entender. Cal é a túa relación ca Xunta de Galicia, non? Que por un lado... Digamos que na túa película, polo menos para min, hai unha crítica clarísima
non a mellor explícita, pero está clara, e ao mesmo tempo, por moitas razóns, tes que estar en contacto con eles. Entón, me gustaría saber cal é a túa opinión sobre esta relación que tes con eu a miña opinión, xa non a vou a dicir aquí, porque xa imaginades, me gustaría saber a túa. A ver, para empezar, ideolóxicamente, non creo que o político sexa quen cambia o mundo, nin que o empeora, en xeral. Ou sí, pode que o empeore máis ben. Pero non creo que a política sexa unha linguaxe emancipadora do ser humán. Creo que, principalmente, o poético e a dimensión espiritual das cousas é a que, invisiblemente, secretamente, fai que o mundo avance, non? Nese sentido, o que arde, sendo tomando o camiño da poética, é máis política que películas voluntariamente políticas, non? Porque é unha linguaxe dialéctica que divide e que non penetra o corazón humano, ou a linguaxe política, non? É dicir, que sí, que podes ver unha película, un documental sobre unha injustiza social, que pareceme moi ben que existan esas películas, ilustran un problema, hai unha pedagogía dese problema, ideas, pero que non te penetra o fondo da alma esa película, é dicir, como que non te fai que conectes coa túa esencia. Ou sí, pode que te conmovas e que, de alguma maneira, sexas un ser máis sensible, máis empático, máis conectado coa túa esencia que antes de ver esa película. En fin, depende de quen sexas, do momento, en fin. Pero, claro, eu, para min, xa son un ser político, obviamente, non? Sabía que a mellor maneira de facer esta película, lembro con Andrea, cando houve os lumes de 2017, que todo o mundo nos chamaba en plan, jo, que ben, nos decía, que ben que estés facendo esta peli sobre os lumes, porque, jolín, a ver se frenamos esta hemorragia, sabemos quenes son, os culpables e tal. Nos estábamos algo asustados porque estábamos intentando facer precisamente unha película non dialéctica, sen culpables, non? Ou repartindo as culpas, ou no que a dialéctica de culpables inocentes non é o que nos importa, sino o que nos importa é empatizar con todos, non? Xa bastante xulgamos no noso día a día. Entón estábamos asustados dicindonos, buf, con esta sede de sangre, o sea, de verdade que ten a sociedade, coa que nos identificamos, jolín, vaya chasco que se van a levar, non? Van a decir, bueno, non falaste desde a industria do lume, non falaste desde, en fin, de que un helicóptero para despegar son 2.000 euros, cada un dos que van nese helicóptero, nesa brigada, cobran 900 euros o mes. Confiábamos no cinema, confiábamos en que confiábamos que, en fin, que secretamente ou invisiblemente podías chegar a creo que o político é facer que o espectador se crezca, ¿no? Creo, máis ben. E ademais que o feito de filmar a dous pastores nos ancares con tres vacas e unha cadela bella, eso era un xesto tamén moi político, non? De todas as cousas que podemos filmar, escollemos isto, porque estamos dicindo que para nós isto é importante, non? Amadora e Benita son importantes, nós queremos ser como eles, non? Queremos pasar tempo con eles, que é o tema que nos interesa, etc. Con respecto aos políticos, para contestar a túa primeira pregunta, porque fixetes tres, os políticos son o que son, o sea, é xente que ten a sensibilidade que ten o ego que ten, e que neste mundo ben feito, pois teñen un rol, vamos a decir, non? Neste mundo xustamente injusto, ou como que eres, teñen un rol. Entón, pois eu, claro, non espero deles, e, polo tanto, non desespero. Están para o que están, creo que faltalles, ás veces, contacto coa realidade, sensibilidade, ideas, pero simplemente que a xente máis ambiciosa, máis oportunista, artistas incluídos, máis ambiciosos, con máis ego, son eles que lles van a contar as súas ideas. Entón, claro, son os que acaban facendo os proxectos. Eu creo que temos un pouco que ir, os que temos como, os que habitamos ese reino invisible da fragilidade, da calidade, non da cantidade, pois temos que ir sen medo a falar con eles e transmitir esas nosas ideas. Bueno, eu son consciente de que
o feito de que as miñas películas foron o escaparate de cinema cultural e industrial máis importante do mundo, que Cannes lexitímame, o sea, para que me escoiten tamén, e aproveito iso de maneira radical e sen ningún tipo de comprexo, vamos. O sea, agora a miña aldea de 4 casas, que é unha aldea abandonada, onde non facían a carretera, o sea, non fixeron a carretera ata o 2009, non se podía chegar a Ilí, o sea, era unha pista, lembrome de ter que ir, facíamos unha brigada para arreglarla, e agora está indo todas as élites políticas e económicas do país, están indo ao sitio onde antes morreu Ancares, non? O sea, onde antes... parece un guiño do destino moi, moi bonitos ver a todas estas élites económicas e políticas posternarse ante a miña pobreza. ¿No? É xeñal, ¿no? Porque precisan das ideas, e no fondo, bueno, hai... Non, non son demonios, non? Hai que guiálos un pouco, non? Creo que estamos, o sea, non sei se temos moitas máis oportunidades, pero creo que se poden facer cousas moi moi bonitas. Non? Creo que, non sei, que ali en Ancares en concreto, non? Esperemos. Bueno, algunha man levantada ou outra man erguida para ali, outra pregunta para Oliver. Moi ben, participación, o que nos gusta en Cannes. Hola, buenas tardes. Perdona, ¿quién eres? Andrea. Hola, Andrea. Mira, bueno, a miña pregunta era ¿qué crees que foi da película? Porque, como ben falamos, o teu cine non é un cine de palomitas, o que arde non é unha... Comeron moitas palomitas dentro da miña peli, Non, non digo que non, pero é unha peli que predomina o silencio, as imaxes, máis que a temática, por que crees que calou tanto, tanta xente, chegou, tivo tanto éxito, e por outra banda, quero tanto agradecer ao Festival de Cannes e a ti, porque creo que hai como unha imaxe sempre de fora é mellor, non nos damos conta que en Galiza temos un montón de cousas boas, un montón de talento, gracias a estas actividades, coa túa película, hai unha visibilidade de que non, evidentemente hai que formarse, hai que coñecer outras culturas, pero non hai que irse fora de Galiza para facer cousas. Ti mesmo demostras dicindo, mira, non só fago unha peli, senón que vivo nos Ancares, e trato de loitar pola miña aldea. Desexo moita sorte, porque, por exemplo, o meu primo tentou non facer máis ou menos o mesmo no suído. Non tivo moita sorte, porque a xente cree que a súa casa ten un nicho de ouro aí sen explorar, vai ser cher de hippies. Moita sorte. En realidad hai moitos proxectos así, eu aínda vou a comezar, non? Hai moitísimos xente no rural, pois moitas asociacións, bueno, pois facendo cultura, non? Eu creo que no que pode axudar é en xuntar a xente e as ideas e en visibilizalas un pouco, non? O sea, con esta rede de centros culturais un pouco é o que me apetece. Non me lembro a pregunta. A primeiro que dixetes é... Un hiperío todo isto. Non, por que crees que a túa película chegou onde chegou? Ah, pois creo porque... O sea, eu que un pouco diagnostiquei acompañando a peli en toda España, o sea, non é un fenómeno únicamente galego, é que estamos moitísimo, moi conectados co campo, moitísimo. Incluso xente que naceu en Madrid e Barcelona, que non son de familias labregas, campesiñas, non? Como que hai un eco do campo moi forte. De feito, todo o que estiveche falando recordoume moito, non sei se coñeces o autor Santiago Lorenzo, que agora escribiu un libro que chamase Os Asquerosos, e recordoume todo porque va en busca desa España vacía, de afastarte de toda a tecnoloxía e volver a calar co teu. Teño as miñas reticencias co término España vaciada, ¿no? Pero entendo o que queres dicir. Por que calou a peli, creo? Pois porque, insisto, porque creo que a peli vehicula unha dor da terra, un xemido da terra, non? De moitas xeracións de labregos, non? Galegos que... Ah, non? Hai un... Eses bulldóceres, non? Que están aí
¿no? Que tiran, que se comen esa plantación de eucaliptos o comezo, ¿no? E ao mesmo tempo, ¿no? A súa dozura, ¿no? Creo, ¿no? O sea, como que nos conectamos, ¿no? A xente que fixemos esa peli, ¿no? Porque digamos cos creadores, os artistas, os produtores artistas son a membrana sensible dunha sociedade, dun tempo, dunha xeración, ¿no? Que é moi duro, ¿no? Ser esta cousa que sinte todo, que sinte o teu tempo, ¿no? É moi esquizofrénico, é moi duro, ¿no? Estar nesa posición, pero pues, sentimos iso e recollemos eso, ¿no? Como esa raíz que, ¿no? Esas ramas, ¿no? Que somos, ¿no? Dunha xeración, ¿no? E eso pasou na película de maneira moi inasible, indescriptible, creo, que é o que pasa en moitas películas, ¿no? Que hai unha gracia, ¿no? Hai as imaxes coordinan dunha maneira, a xente que aparece, os xestos. O sea, eu, sobre todo, pareceme moi sano cando a xente, insisto, xente que non vai nunca ao cine, que me falara pois da súa familia, que me falara do cheiro, do pan, contra a cociña económica, que me falara de, jo, eu tamén lembro-me de cando teño frío que me tapo así como Benedicta, non? A mí iso pareceme moi sano. É sinónimo de que a peli sí que conseguiu, o sea, que é moi depurada, é moi esencial, que foi unha, o sea, que capturou unha sinxeleza que é casi inasible, pero que a sintes, ¿no? Creo, ¿no? Que non se entende, pero que sintes algo, ¿no? Sintes na casa, creo que é unha peli moi de casa, de fogar, de raíz, ¿no? Creo, en fin. Bueno. Unha boa novela, Los Asquerosos. Gústame outras, é mellor, de Santiago Lorenzo que Los Asquerosos. Alguna pregunta máis por aí? Estou lendo a John Berger. Ah, hombre, claro. Wow. Que estás lendo? Pois, Porca Tierra, tierra, claro. Sí, esta triloxía claro, claro que sí. Pois pues fainche facer moi ben para ali, para filtrar cousas. Sí. Sabes, isto que falas de do que sí, voulle pasar agora mesmo. Só quería comentar unha cousa, Oliver. Isto que falas agora, que falas con esta rapaza Andrea, creo que de xente que che di de Benedicta, como se tapaba, como tal. Unha cousa que creo que non che comentara nunca, é dicir, unha imaxe recurrente para que eu vin e pensei moitas veces sobre a peli, sabes, a min cal a que me truxo a cans e a tal, non foi ninguna desas, foi a Arqueta da Auga. Cando van limpar a Arqueta da Auga. Puta Arqueta. Que fomos... Cantas veces que hai que ir a sacar as raíces. Claro, é que eso é dicir, o que vive na aldea e o que ten a traída e metense as raíces, non hai auga e pensei isto e dice joder, meteu Arqueta da Auga aquí, esto pois sí que... Tengo que subir a verdadeira Arqueta e carallo, equipo sufriu, ¿no? Para unha imaxe. Pero as cousas hai que merecelas. Sí. Hai que peregrinar. Sí. Hai unha pregunta aí. Está ben, o sea, o problema do campo, que non é un problema, que está ben, eu lexitimo moita sombra, o espacio da sombra e do anonimato, pero, claro, nas cidades os beneficios son moi visibles e digamos que a parte riña, como dicimos en os Ancares, a parte, digamos, os pesares da cidade non son visibles, son sutis. No campo é ao revés. Únicamente vemos os defectos e os problemas. Non? E nós que somos unha sociedade infantilizada, pois vemos a falta de rapidez, de comodidade, a falta de que hai dor, non? Pero en cambio os beneficios do campo non son visibles, non? Subir a ter que limpar unha arqueta cada pouco porque non tes auga na casa, obviamente que non é cómodo, pero o sea, a maneira que ten de desculpir o teu ego e toda a túa psicoloxía neurótica que te é moi bon, ¿no? Estás dicindo a natureza todos os días, como sempre digo, eres pequeno, non eres nada. E dependes de min, ir aí a fonte a ter que buscar. Digamos que o que temos os galegos, que somos tan dependentes do campo, estamos tan venceados a él, que creo que por iso que temos, digamos, un máis enraizamento que noutras latitudes. Bueno, unha pregunta por aí.
Hola, chamo Antonio. Eu teño unha pregunta. Antonio, benvido. Grazas. Bueno, unha pregunta un pouco infantil ou inocente sobre a trama da película que arde. É Amador o culpable do lume? Ah, amigo. Ah, amigo. Grazas. Ti que sentiches? Eu penso que non. Eu penso que non. Eu penso que el ten como esa fala do cancro das árbores, que ten como unha especie de amor, non? Por lo menos o que se ve na película, non? Pero ao final sí que queda sempre pensando en esa doble, a retranca galega, que pode ser que sí ou que non, e queda ese final aberto que intrígame. É moi galego. Aproveito a ocasión de facer a pregunta. Grazas. Pois gustame moito como sentiches, non? Sería unha resposta a túa pregunta, non? Bueno, creo agradecer agora, neste momento que vai o micro, que estamos aquí casi 300 persoas, que estou moi agradecido que esteades, pero que eu son a cara visible do festival, pero que hai moitas compañeiras e compañeiros que levamos moitos meses traballando, pasando non moi ben este ano, con esta incertidume toda, tomando decisións a veces moi complexas, trazando plans cada 15 días diferentes. E entonces a mí o que me gustaría que lle derades un aplauso a toda a xente que está aquí traballando, que foi posible isto, compañeros de producción e por suposto as compañeiras e compañeros de Arela, claro, que somos que son aquí o motor clave de que isto todo funcione, non? De que estemos aquí sentados, tranquilos, conversando en tan boa onda, que hai moito traballo detrás. Bueno, Antonio, a ver, perdona que te interrumpí. Estaba facendo tempo para que che deran o flix no micro. A ver se ahora escoítaseme, non? Bueno, simplemente o que ti decías, que penso eu. Eu ao principio pensas que sí, por o prexuicio de que sae da cadea ou que sea, logo ves que ten como un amor pola natureza especial estando ali, pensas que non, pero sempre hai a triple volta de que pode ser que teña algo máis oscuro por dentro que non se poda ver no personaxe, que de feito faga que sí sea o culpable. E bueno, é unha pregunta moi inocente, sí. e infantil incluso. Non, está moi ben. Non, eu como pero espectador... Pero intrígame a opinión eu de quem escribe a historia. Eu cada día penso unha cosa distinta, non? Hai días que creo que é culpable, outras inocente. O sea, creo que en xeral pensaría como a ti, que é inocente. Pero o único que te podo decir é que da xente que viu aquí a película, hai xente que sentiu a peli como a ti e hai xente que a sentiu de maneira radicalmente oposta, diferente, o sea, é increíble a maneira de... O sea, como unha película, como as imaxes poden suscitar interpretacións, sentimentos diferentes, non? O sea, hai xente que incluso cree que estivo na cadea de maneira injusta. Que che di, no, estou, teño a certeza de que foi injusto, nada, hecho din así e tal. Bueno, eu, precisamente, gustame eso do cinema, ¿no? Como esa polisemia, ¿no? Que me sorprende incluso a min, ¿no? No sé. O sea, dende logo, o que che podría dicir é que, para nós, se quixéramos dicir ao espectador que Amador é culpable ou inocente, tiñámolo moi fácil. Pero non tiñamos ganas diso. Gracias. Alguna última pregunta para Oliver? Ah, hai unha pregunta aí. Que tal, hola, que tal, quen eres? Eu sou Manuel. Hola Manuel, benvido. Gracias. Eu tiña unha pregunta un pouco máis técnica sobre a escena do lume. Como se gravou, como foi o traballo ali cos brigadistas, e tamén se cantas oportunidades tiveches de poder filmar esa escena, se o resto da película tería sentido sen esa escena, se foi todo rodado ao mesmo tempo, se foi nun ano unha cousa, outra noutra. Un pouco iso. Gracias. Nada. Bueno, precisamente temos aquí a un compañeiro. Onde estás? Levántate, forza, que estivo con noso primeiro ano de Lumes. Onde estás? Pablo, que está traballando aí. Está Pablo... Pablo, que está aí detrás, traballando, outro dos invisibles para que isto se fale. Bueno, cal era a pregunta? O tema de rodar o lume. Como fixemos para filmar o lume?
Pois meténdonos no lume, como sempre, non? Preparándonos, bueno, traballando con rigor e seriedade, como sea, o sea, como hai que facer unha película, creo, non? O sea, pois investigas, lees, vas a lumes, informaste, pois vencellaste coa xente pois do campo, no, xente que vive nas, que traballa nas brigadas. Pois un primeiro ano en 2017 fixemos as probas físicas, costou convencer tamén ao medio rural, porque que é isto de facer unha película, se tiñan un pouco de reticencias, de uf, de que quere, non? Bueno, pero obviamente o feito de que eu pois tivera o peso, digamos, na Consellería de Medio Rural, de Cultura, pois fixo que sempre que había eses problemas de permisos, pois se abriran as portas, non? Entón, pois nada, estivemos probando un primeiro ano, pois eso, coa cámara, un equipo de 7 persoas, vendo se nos deixaban tamén filmar o lume, non? Porque chegas a un lume, o director de extinción, o sea, o director de extinción ten a potestade de votarte se queres, se quere, non? E pasou unos, non? Entón, pois, nada, pois pouco a pouco, primeiro indo a incendios de día, acostumándonos co lume, co fume, e pouco a pouco indo máis pola noite, que a min era o que me apeteciera filmar pola noite. Isto foi o primeiro ano, cando había algún lume, estaba a Analía en Ourense na base, dicíndonos onde había o lume, e ali chegábamos con o noso 4x4, cos nosos EPIs, e aí sacábamos as camas, ás veces éramos os primeiros, e a xente alucinando nas aldeas, non? Como, buah, o sea, que isto, isto é da Xunta e tal, en vez de traernos, non? Tal, están con cámaras e tal. De feito, o comezo íamos dicindo, cando entrábamos nos lumes, dicíamos, cando entrábamos no 4x4, para que nos deixáramos, tiñamos o permiso da Xunta, e o dicíamos, non, temos o permiso da Consellería e tal, eso era o peor que podíamos dicir. Ah, sí, da Consellería e tal. claro, moita xente non ten nin onde cambiarse, moitos brigadistas, non? Non teñen, o sea, cando se gastan 170 millóns de euros en extinción de incendios, non? Cada ano. Nada, e o seguinte ano, Sí que estivemos xa cos actores, preparámolos, xa tiñamos moita experiencia, como fomos como máis o gran e tal. O que pasa é que filmamos un ano, 2018, que houve moi poucos incendios, afortunadamente, pero claro, tivemos unha noite de incendios en 15 días, non? Estábamos preparados e, bueno, pudemos pechar a película. Eu tiña medo, aproveita a túa pregunta, tiña medo de estetizar demasiado o lume, porque obviamente moi estético, moi plástico, hipnotiza, non? E tiña medo de eu ensimismarme co lume tamén, de facer algo demasiado pictórico, demasiado... Por iso escribimos esa secuencia deste cabalo moribundo, non sei se vos lembrades, non? Sí, claro. Que un cabalo, a través do cal, da súa dor, queríamos vehicular, digamos, o sea, no caso de que nos ensimismáramos moito co lume, o sea, que fora moi estético, era unha maneira de baixar a peli, non? A pel, non? E a dor, non? Foi un cabalo que, bueno, a producción pues, estivo buscando en asociacións de acollida de animais, que se atopou, que xa tiña un problema de nutrición, o sea, tiña un problema crónico, nos maquillámolo, o cabalo, e reproducimos as condicións do lume, non? Con fume, a paisaxe despois da batalla, non? Sí. En fin, a única, o sea, case todo é ficción, o sea, digamos, son lumes reais, menos o plano que hai dunha casa que dunha casa de Vilela que cae, que eso era unha secuencia con algo de un decorado falso que se queima, con gas e algo de efectos especiais, ¿no? Todo o demais son pois imaxes de moitos lumes que montamos evocando a idea de que é o mesmo lume, ¿no? Mentindo, que é o que fai o cinema. Bueno, pois temos que ir rematando o encontro con Oliver. Bueno, solo lembraros que dentro dun momento a 1:30 empezan as proxeccións a concurso, que non, aquí detrás temos un espazo maravilloso para tomar unha cerveza e algo de comer
pero só para 80 persoas sentadas, que estamos en época COVID. Bueno, non falamos da COVID, que raro estar aquí unha hora falando e non mencionala. Bueno, pois casi mellor nos quedou aí. Non me preguntes polo COVID. Vale, pois non se pregunto. Entonces podes... Sí, que, bueno... Espera, vamos a poñer yo corolario, espera. A volta as proxeccións, e xa sabedes, por favor, despois, cando rematedes o vosso circuito, pídovos que non esteades pola aldea, se podes coller o bus e volver, porque nos comprometemos a non acumular aquí moita xente, e os que teñades para estar pola noite, pois que as 11:30, que por favor desaloxedes a aldea, e hai unha lei que a mí non me gusta, pero que nos ven moi ben para cans, que non se pode beber alcohol na rúa e que está que nos mete unha multa, vamos, se facemos, e van a estar por aquí seguramente a policía local. Voulle preguntar agora, vanos mudar moito a COVID? A vida é COVID. O sea, isto parece unha situación, sen que tarde dramatismo, parece unha situación normal, que teñamos preto a morte, non? E que nos vai facer crecer, creo. O sea, se non é esta COVID, será outra. Pero sí, o sea, no campo, a xente do campo sabe ben que xa a COVID xa cando chegou xa no campo. A avispilla, a velutina, en fin, todas as problemas que hai no campo, ¿no? Bueno, o guión está ben feito. A ver como acaba. Veces, a ver como final feliz, claro. Sempre. Claro. Sempre. Happy end, sempre. Claro. Como tal, deixamos o espazo público, non? Para ver como deixámolo aberto como domador. Bueno, nada, quero despedir con un gran aplauso a Goli, ¿ver? E agradecerle que este aquí.